Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Mofo fora. Non o aturo máis, señor Benny. Johnny Depresión quitoume a alegría de vivir. Acouga, home! Teño un regalo para ti. 2 entradas para o mellor espectáculo da cidade. Quen actúa? A grande atracción é Johnny Depresión. Non, está a piques de empezar a xira. Non sei que vou facer agora. Johnny non dá feito nada sen un axudante. As estrelas de rock necesitan atención. Toallas limpas, serventes cos que berrar según motivo aparente. Señor Benny, traio o correo. Vaya, entradas para a actuación de Johnny Depresión. É fan seu. Son o fan número 1. Vale. Es un anaco de pan afortunado porque desde hoxe é o novo asistente persoal de Johnny Depresión. Quen? Eu? Naturalmente, rebanda Concordia. O único que tes que facer é asinar este contrato que teño aquí. ¡Estupendo! E agora quero que te presentes na mansión que ten no Outeiro canto antes. Recorda que é un artista sensible. Se non sae ben o concerto que dará hoxe á noite, en fin, leo ti mesmo. Xamais volverás traballar en Vila Almorzo. E terás que pagarme en efectivo as posibles perdas que deixe o concerto de hoxe. Pero non te preocupes. Agora vaite dai, ó. Eu non vos entendo. Como podedes bailar esa marfallada? É lúgubre. A min poñédeme unha canción optimista, algo divertido, algo que teña un atractivo universal que me faga feliz. Oiches, vou traballar cun dos grandes talentos musicais da historia. Ademais, ese tipo ten máis cartos debaixo dos coxíns dos sofados que ganarás ti na vida. Vaya, non pensara niso. Tampouco pensaches nas festas animadas que darán as fins de semana. Festas animadas e tamén bombóns. Coches grandes e máis bombóns. Iates. Xa mencionei os bombóns. Moldiño, amigo meu, cando teremos ocasión de coñecer o noso novo xefe? Crees que xa estará experto? É mediodía. Seguro que botou toda a noite por aí de esmorga. Non, eu no seu sitio levantaríamo ao amencer para beber cócteles onde a piscina rodeado de mozas espectaculares. Non dormiría sequera. Botaría unha soneca de 5 segundos na cámara hiperbárica anti-embellecemento. Sí, eu montaría un tobogán de auga desde o meu cuarto ata a piscina. Un tobogán de auga. Seguro que ten un grupo de mordomos que se encargan de poñerlle a bata e de soltar unha bandada de águias que o transportan ata outro grupo de mordomos que lle prepararon un almorzo de 10 pratos con ovos de unicornio. Os unicornios non poñen ovos. Pois os de Johnny Depresión, sí. Hola! Oiches iso? O ruído ven da luz. Vamos, vamos, que hai alguén. Oh! Johnny Depresión este? Sí, son el. Serei eu ata que se esgoten os días coa súa choiva de dor constante e poida reunirme por fin coa miña querida Dentame. Sinto, non sabía que a túa noiva acabase resesa. Non teño noiva. Falaba dos meus dentes de leite. Desde que os perdín sendo neno, eu... Sí, vale, eu son Osmar e este é Stevie. Somos os teus novos asistentes. Como te sentes hoxe? Contra, que escuro está este cuarto. Ten que entrar luz polas ventás. Ai, son unha criatura nocturna. Estou condenado a cruzar a rastro a terrible a xélida lamela da noite. Canto mofo. Sí, hai mofo, comprendo o mofo. Cheirento, verde, peludo. Polo menos acertamos unha cousa. Ten piscina. Acabouse. Marcho daqui.
Onde tes guardada toda a comida? Canta claro. Mira na neveira, Stevie. Libre, por fin son libre. Home, non me extraña que esteas deprimido. Canto tempo hai que non comes quente? Para que me veña a inspiración, necesito pasar fame. O barullo das tripas baleiras é a canción máis fermosa. Ei, estás compoñendo algo novo, dedícamo. Non teño ideas. É moi posible que teña que cancelar a xira. Fáltame enerxía. Estamos che perdidos, Osmar. Este non ten amaño. Vai nos levar pro fondo con el. Xa te avisou o señor Benny. Como vai a cousa, Osmar? Estalo pasando ben con ese xenio? Non podo falar moito, señor Benny. Aquí están pasando moitas cousas. Por exemplo... Stevie está saltando desde o trampolín mentres as seguidoras de Johnny lle dan un xeado e todos levamos postos fracs feitos con billetes. Maravilloso! Escoita, mira que non se refríe, que coides a voz. Temos que sair deste pozo, necesitades aire fresco. Unha rosa. Claro, rosas. Que hai máis fermoso ca unha rosa? É posible que haxa algunha esperanza. Non, porque teño que destruir todo canto toco. Ai. Os nenos, que inocentes, aínda ignoran as crueldades da vida. Que clase de payaso terrorífico é? En fin, menos mal que vai un bo día. E cando empezou a chover, aínda se amoucou máis e volveu para a casa chorando. O teu amigo é unha causa perdida. Amigos! Claro, é xusto o que necesita. Osmond, Son Osmar, señor Max. como sexa, oín música. Falaches de Johnny Depresión. Sí, son o seu novo asistente. Estámoslle preparando unha festiña. Magnífico. Que queres que leve? Aperitivos, refrescos? É que vai ser unha reunión privada, sabe? Ei, ti, non fagas que che recorde que esta semana aínda non pagache o aluguer, Oxfam. Por iso mesmo vostede é o invitado número 1 da lista. Non chegue tarde, señor Max. Perfecto. Voume acicalar un pouco. Pregunteille a Johnny Depresión quen quería que viñase á festa e invitou o seu psiquiatra. Mon Dieu, que boa idea a montar unha festa. Doutor, se non lle importa compartilo, que problemas son os que están tratando? O meu xuramento hipocrático é indestrutíble e impídeme, portanto, revelar esa información. Pero tamén estamos nunha festa. O luns fala dos seus traumas infantís. O martes dos seus traumas adolescentes. O mércoles facemos un descanso e falamos do tempo. E o xoves seguimos con traumas da vida adulta. O venres centrámonos nos traumas causados polas sesións da semana. Seguro que esta festa lle causa algún trauma. Estáse divertindo, señor Max? Moito. Unha multa por non dicirme antes que había festa. Vaya, tes unha casa preciosa. Gustarálle moito a túa noiva. Non teño noiva. Porque ten demasiadas pretendentes. En serio? Podes sair comigo e vouche axudando a tomar unha decisión? Seguro que ao final acabaría rompéndome o corazón. Tamén tes razón. No mundo hai dúas clases de pan, señor Depresión. Os que abrazan o amor sen pensar no futuro e os que non lle quitan a etiqueta á roupa. Estáse facendo tarde, voume retirar. Ata mañá. Pódese saber onde vas? Adeus a todos. Vou botar 2 semanas chorando en silencio no meu cuarto. Basta! É un comportamento infantil. Non ve a sorte que tes, home. A xente é feliz grazas a ti. Ai, mi madriña, vou perder o meu mellor cliente. Mira, eu non me queixo da vida, aínda que sexa un simple Osmar. Pero vou ganar outro. Sinto, Osmar. Non podo. Teño que vivir deste xeito para compoñer. Nada me pode cambiar. Iso non ten sentido. Se fose certo, como actuarían os grupos de heavy? Que dis? Berra máis que non te oio! Encántame a túa música, Johnny, pero isto é absurdo. Se non cambias de ritmo, renuncio. Vamos, Stevie. Como sabedes, a festa non remata ata que remata.
Pero que demo é o que leva posto? Sinto, amigos meus. Xa sei que esperades oír os chamados grandes éxitos, pero tiven unha revelación. A vida é demasiado curta para estar sempre triste. Non queremos iso, ben o sabes. Fainos chorar, para iso estamos aquí. Saudade o voso novo amigo, Johnny Raiola. Podedes darlle as grazas a Osmar e a Stevie por me axudaren a encontrar o camiño. E logo tedes algo en contra das raiolas? Dóeme a cachola. Escoita, Johnny Depresión está traballando nun cruceiro para xente maior. Dis que nunca foi tan feliz. Hai que ver, estragamos a carreira do ídolo de rock máis grande que coñeceremos nunca. Pero a cousa non pode empeorar. Vaya, señor Max, por que leva aínda posta a roupa de Depresión? Toma, ostra, unha multa máis que merecida por volver obsoleta toda a roupa que tiña. Son Osmar. Como sexa. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, É o pobre que dá só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar, barababum.